Perdón. Sí, bueno, pois moi boa tarde, distinguidas señoras e señores, e benvidos a esta Comisión Informativa de Transparencia Administración Provincial, que teño que sustituir ao presidente que se atopa en estes momentos fora, que non pode acudir, e delegou en mí. E vamos a empezar entón ca orde do día que teñen vostedes no seu poder, empezando por o primeiro punto, que é a ata anterior correspondente á ordinaria do 21 de novembro de 2018. Algo que alegar a esta acta? Non? Aprobámoslo por unanimidade, señoras e señores? Por unanimidade, señor secretario. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 2, que é a resolución de reclamacións e a aprobación definitiva da relación de posto de traballo da Diputación Provincial de Ourense. Señor secretario, ten algo que decir, explicar? Bueno, sí, ben vou dar... Antes de conceder a palabra aos señores diputados e diputadas. Da proposta de presidencia do 3 de decembro. Bueno, nesa proposta trátanse as distintas reclamacións, é unha proposta extensa, son 40 e tantas follas, 42 páxinas, non? E aí se contempla a resolución das 66 reclamacións admitidas a trámite por estar dentro do plazo, das que unha está duplicada, o sea que netas serían 65, máis en admisión a trámite da reclamación número 67 que foi formulada fora de plazo, non? Entón, bueno, pois non se admite a trámite a reclamación 67, se desestiman íntegramente as que figuran no apartado 1B, se estiman parcialmente as que figuran no apartado C e se estiman íntegramente as que figuran no apartado D, polos motivos que se van concretando pois ao longo desas 30 e tantas páxinas non de motivación, caso por caso de cada reclamación, e se propón xa aprobar definitivamente coas modificacións derivadas desas estimacións, pois aprobar a RPT nos mesmos termos en que se aprobara inicialmente, xa digo, con esas modificacións. Un informe meu e un informe do vicesecretario, e hai tamén, ben, deste asunto deuse conta as organizacións sindicais e os órganos unitarios de representación na Mesa Xeral de Negociación o pasado día 7 de decembro. Por parte das organizacións representadas na mesa, bueno, pediuse un prazo, uns días para poder facer algún tipo de observación. Entendeuse que se podía dar, pero que, como en anos anteriores, e por non dilatar máis o expediente, se podía continuar a tramitación en paralelo na comisión, advertindo que ahora mesmo o trámite que hai na Mesa Xeral non é un trámite de negociación colectiva propiamente dito, eso xa se fixo no seu día, senón que é un trámite de consulta equivalente a un trámite de audiencia cos organizacións sindicais. Pero digamos que o contido da RPT negociouse no seu momento, por resultado que se acadou en xuño de 2000, e agora o que hai son reclamacións individuais sobre a aplicación concreta de determinados casos, por motivos particulares desas regras xerais, obxecto de negociación colectiva ao seu día. Entón, bueno, pois, se houvese como consecuencia dese trámite de consultas de negociacións sindicais algunha modificación de detalle, pois se podería tramitar sempre por vía de emenda antes, non sei, de cara ao pleno. De momento, pois, hai unha reunión programada para mañá, en que se houvese algún cambio, pois se comunicaría. Alguna explicación por parte de algún diputado ou diputada? Non? Se vota, non? Se vota, sí. Votos a favor desta resolución de reclamacións e aprobación definitiva da relación de posto de traballo. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Pasamos ao punto número 3, que é moción do Grupo Popular para a reprobación do presidente da FEGAN, don Alfredo García Rodríguez. Non Plácido? Ten algo que dicir? Estoidoyente, Plácido Estoidoyente. Teñemos todo o seu poder. Algúna alegación de aclaración, en o sentido de aclaración? Sí que está bastante. ¿No? Sí, boa tarde a todas e a todos. No, simplemente para
anunciar que non xa vamos a votar en contra nesta comisión, aínda que despois, lóxicamente, no pleno elaboraremos máis o argumentario, pero, bueno, que quede constancia xa Que quede desde agora constancia. Moi ben, que nos da vamos a votar en posición. contra. E nós tamén o mesmo, xa anunciamos que vamos a votar en contra. De logo tamén no pleno, pois, diremos todo o que teñamos que decir sobre esta cuestión, que nos parece fora de lugar, porque xa non é a primeira vez, pero, bueno, o pleno xa teremos o debate. Pois moi ben, se argumentará do pleno. Algo máis? Votos a favor? En contra? Abstencións? Moitas grazas. Moción de urxencia non me constan, señor secretario e señora interventora. No. Nesta A comisión mí non me consta, pero pode ser como era. non hai ninguna nesta comisión. Non hai rogos e preguntas. Rogos e preguntas, señoras e señores diputados. Non? Pois moitas grazas pola atención e a escuta.